Moi ben. Bo día a todos e a todas Me os oyes, asistentes Miguel, a este salón de plenos. me oyes. Damos comezo hoxe con este pleno extraordinario no que traemos a aprobación do Orzamento Xeral do Concello de Burela para este ano 2024. Sen máis, pásolle o turno de palabra á miña compañeira e concelleira de Economía e Facenda, a señora Hijo. Grazas. Bos días a todos. Presentamos ao Pleno da Corporación Municipal os orzamentos do Concello de Burela do ano 2024 para a súa aprobación. Este ano logramos un incremento do 7,35% respecto do anterior, alcanzando a cantidade de 8.350.591,64 euros, tanto en gastos como en ingresos. Quero destacar que con este orzamento fortalecemos as políticas de apoio ao ámbito social, cultural, comercio, educación e deportivo, xa que se incrementou en algo máis de 89.000 euros o capítulo correspondente. Por outro lado, a pesar do constante aumento dos prezos, sobre todo da enerxía e combustibles, conseguimos que os gastos correntes de bens e servizos, que son os gastos para o mantenimento do pobo, pois alumeado, limpeza e demais, soamente incrementen un 10,17%. Sobre os ingresos, explicar que case o 50% conséguese pola aportación na participación dos tributos estatais e por subvencións que nos conceden outras administracións. Únicamente o 21,86% corresponde coas tasas e prezos públicos. Este é un tributo por un servicio que beneficia directamente o interesado que solicita. Estamos falando de vados, ocupacións de vía, terrazas, marquesinas, licencias de apertura. O resto dos ingresos, que supoñen o 32%, comprenden os impostos de bens inmobles, actividades económicas e de vehículos. Quero destacar tamén que o expediente dos orzamentos conta con todos os informes favorables. Isto quere decir que se cumpre o obxectivo de estabilidade orzamentaria e o principio de prudencia. E nada máis. Gracias. Gracias, señora Hijo. Señor Rouco. Sí, moitas grazas. Despois dun ano da toma de posesión da nova alcaldesa, por fin nos encontramos co presuposto tan ansiado. Estábamos esperando por el para velo. É certo que se presenta unha cantidade de os números brutos xa os deu a señora concelleira, por riba dos 8 millóns, algo que sí que consideramos que é positivo. Non consideramos que sexa positivo, por exemplo, que se tarde tanto en sacar para adiante os presupostos ano tras ano, incluso coa nova corporación. Xa dixemos que calquera administración que funcione correctamente debe de presentar os seus orzamentos no primeiro mes, en xaneiro, e co sumo no primeiro trimestre do ano, non 5 meses despois de arrancar o ano. Dito isto, tamén nos sorprende bastante a falta de palabra, ou aparentemente, da alcaldesa, non esperábamos isto dela, no tocante ao que se comprometeu na comisión informativa deste pasado luns. Comprometeuse a deixarnos acceder, como se facía todos os anos, ao orzamento nun formato digital específico, e nós non vimos, ainda o consultei agora con o meu compañeiro do grupo mixto, non o vimos. Sorpréndenos bastante a falta de palabra nese sentido. Din orde de meter en Excel, si pode comprobar o secretario. Eu vexo aquí 4 documentos. Un documento de gastos e ingresos por capítulos, clasificación económica, resumen xeral, orzamento de gastos, resume por partidas, orzamento de ingresos, resume por partidas. Leo os títulos porque sí que son documentos que non estaban na comisión informativa e que se engadiron a posteriori. Non sei o que é a comisión informativa, se é o que se pide ou que non é o que se pide. Simplemente é o que hai a maiores. Na comisión informativa o que se pideu foi o formato Excel dos orzamentos, están engadidos, se non recordo mal, ese mesmo día non, engadeuse o día seguinte da comisión informativa. Así que penso que o de falta de palabra pode retiralo. Sí, podo retiralo, se é así, nós non podemos acceder a eles, nos atopamos. Non teño ningún problema. Espera un segundín. Non, un momento, poden acceder porque teñen acceso ao expediente 2630/2023. Poden entrar agora mesmo, se queren comprobar. Continúen.
Antes de continuar, como isto é continuo, de cotío, as interrupcións da señora alcaldesa, cando intervén este portavoz, debido, supoñemos, que a súa inseguridade e a falta de argumentos. Volvo a interrompilo. Son a presidenta desta mesa e estaba falando directamente de min e de algo que non é verdade. Así que por este motivo, como son a presidenta da mesa, non a interrumpo e que poido en calquera momento é sabio tomar a palabra e sobre todo para contestar a algo así. Continúe ceñindo só o punto, por Ben. favor. Vamos a aclarar aos veciños e veciñas de Burela que nos están vendo en que momentos pode interrompir a señora alcaldesa as intervencións dos seus homólogos concelleiros, voceiros de outras corporacións, de outras formacións políticas. Isto figura no artigo 95 do Regulamento de Ordenación e Funcionamento das Administracións Locais. Está perfectamente regulado. Cando se profiran insultos, por exemplo, nese caso, a señora alcaldesa pode interrompir, algo que non fixo nunca cando insultaron a este portavoz ou a algún outro membro do Grupo Municipal Popular, outros compañeiros seus de partido. Eso non fixo nunca, por exemplo. Cando se pozan alteracións de orde, por exemplo, que un se suba enriba da mesa, que saca os zapatos, que empeza a bailar a muiñeira, iso é outro dos motivos polos que a señora presidenta pode interrompir a algún dos intervintes. É naquel momento en que algún concelleiro pretenda facer uso da súa palabra sen ter autorización previa. Este vocero que lles fala, o portavoz do Grupo Municipal Popular, estaba no seu uso da palabra, estaba concedido, nin insultou a ninguén, nin cometeu ninguna falta de orde, falou de forma correcta e adecuada, e a señora alcaldesa interrompiu uno reiteradamente, pleno tras pleno. Isto é unha nova proba. Descoñecemos por que esa inseguridade na señora alcaldesa, descoñecemos se é pola falta de argumentario, se é por outro motivo, se é, o que si lle digo é unha cuestión. Lonxe do que vostede pretende trasladar á cidadanía, aos veciños e veciñas de Burela, coas súas intervencións, en moitos casos frívolas, facendo uso de determinadas formas, escudándose na súa condición de muller. Fíxese o que me trasladan, o que nos trasladaron os membros do Grupo Municipal Popular, varios veciños e veciñas que non coinciden no seu ámbito social, entre eles, logo, non teñen os mesmos círculos de amizades. Pero por que te odia? Lonxe de trasladar iso que pretende vostede facer, mire o que está conseguindo diante da veciñanza. Son Pídolle, persoas... por favor, que se ciña ao punto da orde do día. Ceñireime cando acabe de intervir pola súa interrupción. Cíñase ao punto do día. Vou acabar de dicir o que teño que dicir. Queira non queira. Iso é o que está conseguindo vostede. Vostede, non nós. E nós non estamos a facer absolutamente nada. Simplemente fiscalizar con rigor, tal como fixemos co seu predecesor, as súas accións ou falta de accións de goberno. Agora non tiña por que haber interrompido en absoluto, esa apreciación puidera haber feito no seu momento, cando lle tocara intervir a vostede, pero, bueno, supoñemos que as súas formas son as que son, incapaz de corrixilas. Dito isto, un ano despois, nós esperámonos bastante máis deste orzamento. E voulle dicir o porqué. Non é só elevar o orzamento un 7 e pico %, senón é como se eleva ese orzamento. Fíxense, no ano 2022 o goberno municipal esperaba recadar por tasas de precios públicos máis de 1.400.000 euros. No ano 22, ao igual que no ano 23. A recadación líquida ao final do exercicio foron, tanto no ano 22 como no ano 23, pouco máis de 1 millón de euros. Esperábase recadar 1.423.000 euros, e acadáronse no ano 22 1 millón de euros e no ano 23 1.130.000 euros, máis ou menos. As estimacións por este concepto de tasas e prezos públicos, que era ao que me refería anteriormente, neste orzamento do ano 2024, son de 1.825.000 euros, sumamente optimistas, É dicir, nos dous exercicios anteriores, cunha estimación de algo máis de 1.400.000 euros, acadáronse pouco máis de 1 millón de euros de recadación por tasas e prezos públicos. E vostedes pretenden recadar 1.800.000 euros ao final deste exercicio 2024. Se vostedes se
sen haber ningún incremento significativo da actividade económica no pobo, pretenden, co incremento de tasas e de impostos, nun ano mellorar a recadación ao final do exercicio nun 80%, sen dúbida, deberían de ter un posto no permanente, no Fondo Monetario Internacional. En Burela están sendo desaproveitados polas súas formacións políticas, digo yo en serio. Repito, no ano 22 e no ano 23 esperábase acadar por tasas e impostos directos algo máis de 1.400.000 euros por parte do goberno de turno. Acadáronse 1.130.000 euros respectivamente no ano 22 e 23. Agora preténdense recadar 1.825.000 euros. Xa veremos como se consegue. Os ingresos que esperan ter pola ocupación de vía pública con mesas e cadeiras elévanse máis dun 400%, máis que no ano 22, de percibir 6.700 euros por ocupación de vía pública por mesas e cadeiras, é dicir, as terrazas de hostelería, estiman vostedes acadar 35.000 euros. Honradamente, estamos expectantes por ver como van a conseguir, igual que estamos expectantes por ver como van a facer cumprir coa nova ordenanza de terrazas a todos os hostaleiros. Incluen vostedes un incremento do 15% aproximadamente por tasas en concepto de licencias urbanísticas, alcanzando os 35.000 euros, algo que nos parece francamente optimista. Sorpréndenos tamén o ingreso pola tasa de ocupación de quioscos que pasa de 10 euros a 3.000. De 10 euros a 3.000. Ao igual que a tasa por servicios asistenciais que se incrementa en máis dun 50%, pasando de 75.000 euros no ano 22 a 118.000 euros no ano 24. O ingreso por recargo executivo incrementase nun 110%, pasando a ser de 9.000 euros. Hai 2 anos era de 4.000 euros. E parecenos francamente sorprendente que calculen recadar, tras a aprobación da nova ordenanza de tráfico, un 200% máis que no último orzamento aprobado. Os condutores de Burela tanto empeoraron nos 2 últimos anos? Ou é que vostede lle ordenou ao Departamento de Policía Local que fora máis inquisitivo, por dicilo de algún xeito? Inclúese tamén nos orzamentos o canon completo da tasa polo servizo da auga, da prórroga do mesmo que aprobaron hai ben pouco, máis de 328.000 euros polos 5 anos, que ben puideron ser máis se vostedes sacaran a concurso público dito servizo, tal e como dixéramos no seu día. O que sen dúbida axuda a equilibrar os orzamentos, pero é un incremento que só se vai a poder incluir este ano. O que non axuda a equilibrar nadiña os orzamentos é a ausencia casi total de ingresos por parte da Diputación de Lugo. 10 euros é o que aportan aos mesmos. Entendemos que non inclúan o plan único, pero ningunha outra aportación da Diputación de Lugo. Non se inclúe ningunha outra aportación nestes orzamentos. En serio. Menos mal que vostede ia traballar por Burela dende o seu novo cargo na Deputación. Menos mal. Apartado de gastos. As primas de seguro da partida 224 medraron máis dun 40%, pasando de 30.000 a 43.000 euros. Entendemos que nos 2 últimos anos os seguros subiron, pero un 40%. Un 40%. Non sei. A partida económica 22.799, outros traballos realizados por outras empresas. Duplicouse en prácticamente todos os programas. É dicir, o Concello, lonxe de executar el mesmo máis obra, contrata cada vez máis por fora. Hai que lembrarlle ás persoas que nos teñen a ver que, como norma xeral, a un Concello sae máis económico executar el mesmo obra que contratala por fora. Como cambian os criterios de algúns dos partidos que forman parte do bipartito, ou que cambia estar no goberno. O gasto en protección e promoción social, falaba antes a concelleira Patricia Odero, Patricia Hijo, perdón, confundime. O gasto en protección e promoción social diminúe un 2% do ano 22 ao ano 24. Diminúe un 2%. Menos mal que vostedes se autovenden como os paladíns neste apartado. Concretamente, os recursos destinados, que tamén mencionou a señora Patricia Hijo, destinados a familias e institucións sen ánimo de lucro, baixaron case que un 20%. Un 20% menos que no ano 22. De 226.000 euros no ano 22 a 187.000 euros neste orzamento 2024 aprobado por vostede. Isto para aqueles que nos escoiten
trátase de gasto social. Isto é gasto social. Lonxe de subir, está baixando. Que non se vai facer no Concello de Burela cando no orzamento do ano 22 sí que se facía. 39.000 euros menos neste apartado. As primas por productividade triplicáronse os traballadores do Concello. Pasan de 15.000 euros a 50.000. Non está nada mal. O capítulo dedicado ao fondo de contingencia elevouse un 300%, pasando de 52.000 euros no ano 22 a 200.000 euros no ano 24. O fondo de contingencia do ano 2024 deste orzamento é tan cuantioso como os fondos de contingencia todos xuntos aprobados dende o ano 2019. Todos os fondos de contención aprobados en todos os orzamentos que se aprobaron dende o ano 2019, momento no que entreo a ser concelleiro nesta corporación, sumados xuntos, aínda non chegan aos 200.000 euros incluídos agora no fondo de contingencia. Isto chamounos a atención. Que é o fondo de contingencia? É unha figura creada no ano 2012 pola Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade para atender aos posibles gastos imprevistos e que non foran discrecionais. Isto é fundamental. Gastos imprevistos que non foran discrecionais, sendo as situacións que acomete, segundo a legislación vixente, de tres tipos. Primeira, gastos que xurdan ao longo do exercicio e que non podan demorarse ata o exercicio seguinte, como se pode entender pola redacción imprevistos logo. Gastos que non podan ser previstos nin planificados á hora de elaborar os orzamentos. E, por último, gastos sobre os que a Administración non ten capacidade de decisión, por exemplo, desastres naturais, crises sanitarias, etc. A falta de regulación específica leva consigo o risco de que a cuantía destinada a este fondo sexa utilizada polas administracións locais como colchón para financiar gastos coñecidos que perfectamente poderían terse previsto coa suficiente antelación para ser aprobados, pero que, debido a intereses diversos, normalmente enmarcados por intereses partidistas ou en orzamentos pouco realistas, unha dotación claramente insuficiente non figura neles. Segundo se nos indicou na comisión informativa deste pasado luns, a finalidade deste fondo de contingencia xa é coñecida. Segundo se nos indicou. Tal e como se expresou se lle expresou a parte dos traballadores do Concello, que é para levar a cabo a RPT ou para abonar primas de productividade aos traballadores. O primeiro xa lle advertimos aos traballadores do Concello que non vai a ser. E o segundo xa veremos. Tal e como se dixo, o fondo de contingencia é para imprevistos. Pero a señora López Moreno parece que xa ten destinado este gasto. Logo non sería un imprevisto, senón un uso totalmente discrecional de dito fondo, algo que proíbe a legislación actual. Lembramos que xa hai destinados 50.000 euros. Na comisión informativa creo que se nos dixo que eran 30.000 euros para primas, para a productividade dos traballadores do Concello. De querer pagar unha maior productividade, o que teria que haber feito este goberno é modificar o actual regulamento que existe no Concello para esta fin. E lembremos, tivo un ano para facelo. Logo, se non fixo esa modificación, é porque non tiña interese en facelo. Non tiña interese en que prosperara. Vostedes o que tratan de facer é un mal uso do fondo de contingencia por non haber feito os deberes antes, e agora van a vir os problemas. E que quede moi claro, dende o Grupo Municipal Popular non nos opoñemos a maior pago de produtividade dos traballadores do Concello de Burela. Non nos opoñemos a iso. O que nos opoñemos é un mal uso do fondo de contingencia. Aquí houbo algunha familia a que lle ardeu a casa no mandato anterior e non se fixo uso do fondo de contingencia para axudarles de algún xeito. Iso sí que é un imprevisto. O que debería facer vostedes, os traballadores do Concello, é cumprir e elaborar esa RPT que sempre lles prometen en campaña electoral. Deberían cumprir con eles e elaborala. Por desgraza, moito nos tememos que non lles van a elaborar a RPT e que tampouco lles van a pagar os 200.000 euros en primas. Por unha sinxela razón. Nós estamos convencidos de que vostedes teñen intención e queren acatar a lei. E a actual legislación neste sentido non avala o que vostedes aparentemente pretenden facer. Moitas grazas. Señor Pillado. Moitas grazas, señora alcaldesa. Bueno, falou vostede de bailar muiñeira
Fíxome gracia, a verdade. Probablemente sería máis interesante que aquí bailáramos muñeira que moitas das cousas que decimos, algúns dos portavoces a veces, pero bueno, é outra cousa. Indo un pouco ao rego, é que claro, aquí os coitase de falar muñeira, logo falou do que lle trasladan os veciños, do que ven nos plenos, é que se nos poñemos todos a decir o que nos trasladan os veciños do resto de grupos políticos ou de portavoces dos grupos políticos, non estamos, bueno, estamos aquí, non sei, hasta o pleno do próximo lunes. Pero claro, vostede, o sea, aquí o que pasou foi que vostede non foi capaz de ver uns documentos por outro, con un formato diferente no expediente e acabou falando do que nos din os veciños. E pois fala de falta de argumentos, non sei, que pareceme acabar falando do que lle din os veciños nun pleno que estamos a falar dos orzamentos porque non foi capaz de ver no expediente uns documentos que vostede solicitou. Bueno, pois, eso creo que non é, debe ser nova política, como di moitas veces vostede. Ben, indo un pouco ao rego, é certo que se está a falar dunha subida xeral no orzamento, tanto no apartado de ingresos como de gastos do 7,35%, pero para nós, e vémoslo facendo habitualmente nos últimos anos, hai que ter en conta a inclusión ou non do Plan Único de Deputación de Lugo. Entón, como no pasado, no orzamento en vigor, digamos, sí que se incluiu o Plan Único neste orzamento, non se inclui un Plan Único, para nós tamén se podría considerar unha subida sen ter en conta o Plan Único nos dous orzamentos no que queremos aprobar ou se vai aprobar e no que está en vigor dun 12%, non? Se vamos a esa análise, que parece que sobre todo para o apartado de ingresos, que é moito máis fácil de detectar, porque o Plan Único iría nas transferencias correntes, nas transferencias de capital, vemos como, bueno, esa subida repártese nun 6% en impostos directos e indirectos e taxas, e para chegar ao 7,35 facía falta un 2,89% de transferencias correntes, pero se nos vamos a análisis en o Plan Único, a subida de transferencias correntes é do 6%, é dicir, é un 12% que se repartiría entre os veciños vía impostos indirectos e indirectos e taxas e en transferencias correntes que son a aportación que fan os restos das administracións no orzamento do Concello de Burela é algo que a nós nos parece máis razoable, máis xusto para a veciñanza, para o conxunto do Concello de Burela, non? Indo xa ao apartado de gastos, aquí é moito máis complexo analizar o orzamento excluindo o Plan Único, porque é moito máis, ten repártese de xeito moito máis transversal ao longo dos capítulos, máis ha de ao mellor identificar nas inversións reais pois as obras que poidan ir no Plan Único, non? Evidentemente, por exemplo, indo por capítulos, resulta moi significativo o aumento que hai do gasto que se corresponde ao capítulo 2, ainda que tamén, como xa se falou, tamén se destacar o aumento no fondo de contingencia. Indo máis ás áreas de gasto, por certo, felicito, é a primeira vez desde que vostede forma parte desta corporación que analiza algunha área de gasto dos orzamentos do Concello de Burela, fixo sen moita, digamos, moito éxito porque cometeu algún erro, ahora yo explicarei, pero, bueno, sí que é certo que é significativo o aumento na área 1 de servizos básicos e na área 3 de produción dos bens públicos, a pesar de que na área 2 de promoción e promoción social sofre unha leva baixada, pois esa débese á política 24 de gasto 24, que é a promoción do emprego, mentres que na área 23 de servizos sociais propiamente ditos presentas unha subida na línea do resto do orzamento, por menos en termos porcentuais, e tendo en conta que nos últimos exercicios xa se viña producindo un aumento xeralizado desa área de gasto. En concreto, vostede dixo que había unha baixada en servizos sociais, pero nós o que detectamos, se os nosos cálculos son bons, que xeralmente, pois despois de facelo moitas veces, non porque seamos máis listos, só é non ser, hai un aumento na política 23, 84.000 euros, que supón, pois, algo, pois non sei, sobre a cantidade orzamentada é algo así como un 5%, non? Vostede dixo de outro tipo de cantidade, vostede sabrá por que o fixo. Evidentemente, nós sempre defendemos que hai que intentar aumentar paulatinamente os servizos sociais e a promoción social, pero sí que é certo que somos conscientes, estamos a ver da dificultade que teñen para orçamentar todos os concellos, sexan da color política que sexan,
porque nós tamén falamos con concellos que son gobernados por outras organizacións políticas e transmítenos exactamente a dificultade que teñen para orzamentar e para asumir competencias impropias e servicios para os que non están ou estamos os concellos dotados de recursos e de financiamento axeitado e para que non temos a colaboración das administracións, das outras administracións, nomeadamente a administración da Xunta de Galicia. Nós, entendendo a dificultade que ten e que tivo facer eses 3 orzamentos e que queremos que o esforzo que se fai en aumentar o orzamento, que era algo que vostede pedía, pero ahora parece que non lle vale ou non vale como facemos nós, pero bueno, iso tamén terá que explicalo, pois queremos que o máis xusto é o que se fai, que é repartir ese aumento do gasto entre os veciños, pero tamén entre o resto de administracións. Logo, é que volve a insistir co do canon da auga, xa o intentamos explicar que ese canon vostede o que pretendía era un canon, sí, pero un canon cunha licitación dun contrato de 25 anos, este é un orzamento anual. Vostede falou de equilibrar o orzamento do canon da auga e para o ano que ven sacamos outra vez a licitación do contrato para poder equilibrar o orzamento ou como é eso. Porque é o canon que che dan, o que se negocia con a licitación de contrato a 20 ou 25 anos ou 15 anos, nos meus casos. Este orzamento é no que fai todos os anos. Entón, non sabemos como faceríamos para equilibrar logo con esa cantidade todos os anos o orzamento. Logo falou da obra, de que se fai con empresas ou non. Vostedes presentaran aquí unha moción, se non recordo mal, para que se contrataran empresas locais e tamén empresas que executan obras, pero agora di que non se contraten empresas, senón que se fagan con recursos do Concello. Estaría ben que se aclararan en algún momento, o que presentan como vía moción nun pleno e logo a postura que adoptan no pleno dos orzamentos, por exemplo. Creo que non é moi sensible ni moi empático falar dunha casa que ardeu e de como se solucionou ese tema e dunha situación familiar moi concreta en Burela, falando disto. Nada, nós polo momento nada máis, apoiamos o orzamento e o noso voto vai ser a favor. Gracias. Señora Iruá. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa, e bo día tamén ao resto de concelleiros e concelleiras, público aquí presente, e que nos pode estar vendo polos medios telemáticos. Ben, antes de entrar en profundidade no punto, gustaríame puntualizar o que se falou aquí da comisión informativa dos arquivos Excel. Eu, polo que entendí nesa comisión informativa, por chamarlle de alguna forma, eu entendín outra cousiña, que non era simplemente que os archivos que había estuvesen no formato Excel, senón que se iba a xuntar un arquivo que vostedes tiñan donde se explicaba mellor as distintas partidas. Ese arquivo eu non o vin dentro do que é o expediente. Simplemente ese matiz. E digo comisión informativa, bueno, casi lle podríamos chamar o nombre, cambiar o nombre, porque, bueno, eu, como ben saben, levo pouco tempo nesto, e cando comenzábamos a falar das comisións informativas, entendía que eso eran unhas reunións onde o equipo de goberno, nos reuníamos con eles, e o equipo de goberno explicaba o que estaba tratando de facer, como iba a facer e demais, pero, sin embargo, a realidade que nos atopamos é ben distinta. Simplemente, nesas comisións chegamos, saudámonos cordialmente, hola, boa tarde, xa teñen a documentación, algún comentario, algunha pregunta, e bueno, e o lunes hasta resultou curioso que a señora alcaldesa se sorprendeu porque o meu compañeiro, neste caso Manuel Rouco, portavoz do Partido Popular, lle pideu unha introducción explicativa. Claro, resulta inquietante hasta que punto nos negan a información aos grupos da oposición. Ben, xa entrando no punto do día, non sabía moi ben como afrontar o pleno, a verdade, o tema de orzamentos é un tema no que non estou moi ducho nese sentido. Tiña entendido que os orzamentos eran planes financeiros que establecían os gastos e os ingresos dun concello para o exercicio en curso. Tiña entendido tamén que servían para planificar, administrar dunha maneira eficiente os recursos do concello, asignando fondos a diferentes áreas para atender as demandas e tamén
que servían para controlar o gasto e garantizar a transparencia. Bueno, do mesmo xeito tiña entendido que era unha ferramenta fundamental para a xestión do desenrolo do Concello. Claro, eu tiña entendido todo isto, pero despois revisando plenos anteriores que están na canle de YouTube de anos anteriores, e vendo pois que o argumento do goberno era simplemente, bueno, claro, é que os orzamentos pois é unha previsión que se ten, é un documento, é un trámite que hai que cumplir. Claro, entón dixen, realmente tómase tan en serio como para facer un documento onde se especifique que ingresos vai ter o Concello, que gastos vai ter, a donde van ir asignados eses gastos, ter unha planificación para asignar o máis axustadamente, o máis aproximadamente unha cuantía para realizar os distintos proxectos que se poidan facer. E, pois, cheguei á conclusión de que non. Que é total, ao fin e ao cabo, é totalmente irrelevante. Trátase máis como un mero trámite, un documento que hai que presentar, porque, que pasa? Se non se presenta, pasa algo, se non se presentan os presupostos. Levamos 2 anos sin presentar presupostos, a vida sigue, o Concello sigue funcionando, non pasou absolutamente nada. Este ano, pois, bueno, traense aquí uns presupostos que, como digo, consideros como un mero trámite, porque como ben nos gusta recordar neste pleno, todo o que se aproba aquí non é vinculante, pódese levar a cabo ou non, pódese facer ou non, e que o único que sirve pois é para poder sair o día de mañá ou o luns nos medios de comunicación dicindo que o Concello de Burela aprobou os orzamentos do 2024. Ben, e por que digo todo isto? Como ben dixo o portavoz do Partido Popular, o señor Rouco, hai unha diferencia de aproximadamente uns 400.000 euros no apartado de ingresos. Vou falar do apartado de ingresos, porque o apartado de gastos máis ou menos todos o temos claro. O apartado de gastos, pois, aumentou porque hai que actualizar unha lista de precios e, pois, tamén se fan determinadas cousiñas que, lóxicamente, supoñen un incremento do gasto. Entón, o que é apartado de gastos, eso, máis ou menos, como se suele dicir coloquialmente, as galiñas que entran polas que salen. Aí hai pouco que debatir. A cuestión estaría neses 400.000 euros, aproximadamente, redondeando, de ingresos que faltan pois para cubrir eses gastos. Claro, por que decía antes que é un mero trámite? Pois, si resulta que dentro dun ano ou cando corresponda co cierre fiscal deste orzamento non dan os números, pois xa se fará unha modificación de crédito, xa se fará calquer operación financiera pois para acabar cuadrando eses números. Tamén temos aí, pois hai un remanente de 6 millóns de euros que, bueno, sempre está aí, levamos cantos anos con un remanente de 6 millóns de euros que está aí está. Hai 6 millóns de euros. Burela ten 6 millóns de euros. Pa que? Non sei, están aí, 6 millóns de euros. E claro, pois dirán, oye, que non dá, pois tiramos de remanente. En resumo, ao fin e ao cabo, que isto consideramos pois que é un trámite, lóxicamente non nos vamos a opoñer a isto que se presenta aquí, pois, como ben dicimos, é unha previsión que ten un equipo de goberno, pois, lóxicamente, pois, nada que engadir, sobre todo, pois, como dixen moitas veces, son decisións políticas e a súa decisión. E polo de momento, nada máis. Moitas grazas. Señora Hijo. Gracias. Bueno, vou comenzar respondendo ao señor Eiroa. Por un lado, dame pena que opine que non pasa nada, si non se presenta non pasa nada, un mero trámite. Quedo asustada. Quedo asustada, que non valore o esforzo dedicado polo equipo de goberno e polos técnicos municipais en este traballo. Por outro lado, dice, non se achega a información correspondente. Veu ben o expediente. Está todo en Excel, como habían solicitado. Non sei que máis necesitan. Bueno. Despois, outra cousa. Dixo o señor Rouco
que baixaron as achegas, as familias e as asociacións. Pareceu-me entenderlle eso. Bueno, trouxen un informe donde se pode ver perfectamente os ingresos tamén, tema tasas. As tasas de prezos públicos sería esta parte amarilla. Saben que a gran parte dos ingresos neste caso son as transferencias correntes de outras administracións. Vale. Despois o que temos os impostos indirectos sería este 32% nada máis. É o que explicaba ao principio cando leí. Sobre o que deixamos de dar ás familias e outras asociacións. Bueno, pois ven no informe tamén, ben claro, que este ano pasa ao 9,39%. É dicir, incrementouse con respecto aos anteriores. Despois, dixo tamén que apenas se habían ingresado 1 millón de euros en dereitos recoñecidos. Quero dicirlle que en dereitos recoñecidos por tasas foron 1.526.000 euros, vale? Entonces, bueno, varía un pouco a información que están dando. E pouco máis do seu vou a comentar, a verdad, porque que está aí, é dicir, se non o queren ver é porque non lles apetece. Gracias. Señor Rouco. Moitas gracias. Ben, empezando a contestar. Datos que aportan vostedes no expediente. Presupuesto de gasto, resumen por artículos. Artículo 48. Gastos relativo a familias e institucións sen ánimo de lucro. 187.000 euros, redondeando, son 186.950, vale? Un 2,24% do orzamento total. Ben, no ano 2022, ese gasto foi de 226.000 euros, redondeando. Logo, baixou en 39.000 euros. Son datos seus. O orzamento do ano 22 seguro que non ten ningún problema en collelo porque seguramente o utilizaron como base tamén. Estos son datos seus, non nos inventamos nada do que ven aquí. No referente ao que dixo dos dereitos recoñecidos, eu estaba falando do que se recadou ao final do exercicio. O que se recadou ao final do exercicio no ano 2022 e no ano 2023 foi de 1.009.000 euros e un pico no ano 22 e 1.130.000 euros e un pico no ano 2023. Dos 1.423.000 euros e pico que había estimados. Ao final do exercicio, non falo de dereitos recoñecidos, falo ao final do exercicio, efectivamente, tiñan na man iso. Iso é o que tiñan na man. O outro tense ou non se ten. Depende. Este ano, vostedes pretenden recadar, cando non se conseguiu nos outros exercicios, 1.820.000 e pico euros, e, repito, son 2 exercicios continuos. Xa non miramos máis cara atrás na época da pandemia, porque entonces é demoledor o resultado, xa utilizamos uns anos nos que, digamos, post-pandemia, para que non se nos dixera nada nese sentido, pero os datos son eses, e aportanos vostedes, no capítulo de gastos. Iso aportan vostedes. No referente a o que me dixo o señor Pillado, é habitual que vostede non escoite o que nós dicimos, ou, como diría vostede, retorza a verdade para terxiversar as cousas. É habitual. Así que ese é o seu problema. Os datos que dimos son os que son. Repito, baixa a aportación a familias e entidades sen ánimo de lucro. Un ano preparando uns orzamentos para isto. De 220 e pico mil euros pasa a 187.000 euros. 39.000 euros menos. Un 20% menos. E non só baixa iso, senón que baixa a aportación para inversións reais. É dicir, para obras. Baixa a aportación para obras. É máis, non é só que baixe. Non é só que baixe. De 223.000 euros no ano 22 a 146.000 euros neste ano. 222.000 euros no ano 22, perdón, 23.000 euros e pico, a 146.000 euros aproximadamente neste ano. Non só é que baixe, é que é, dende o ano 19, a segunda cifra máis baixa dos orzamentos, aprobada nos orzamentos por unha corporación.
ou que, bueno, previsiblemente se aprobará. É a segunda cifra máis baixa dentro do ano 19. Só no ano 21 foi máis baixa esa cifra. Só no ano 21. En todos os demais anos estuvo en torno aos 200, incluso no ano 19, 300 e pico mil euros. Inversións reais. Só no ano 21, cando estábamos ainda aí, que sí que no principio do período post-pandemia, foi máis baixa a inversión real para obras. O gasto a familias e entidades en ánimo de lucro baixa, un 20%, o gasto en obras baixa non teño aquí, pero debe ser un 50% non, un 50% non, menos, un 40% aproximadamente, despois dun ano estudiando e traballando. Que nós sí que temos en conta iso. Oye, eu honradamente yo digo, non vou ser irónico agora, eu esperaba, non, digo en serio, eu esperábame uns orzamentos, sorprendeume pa ben, que foran de máis de 8 millóns, eso sorprendeume pa ben, pero a partir de aí empezamos a analizar o tema e, madre mía, é que é demoledora, demoledora. Con moito menos noutros mandatos, noutros anos, fíxose máis, estámoslo demostrando ahora mismo. Inversións para familias e entidades en ánimo de lucro. Inversións en obras reais. Con menos orzamento outros anos, fíxose máis. É sorprendente, de verdade, é sorprendente. Miren, como son as cousas. Na comisión informativa deste pasado luns recoñeceuse por parte da alcaldesa que no mandato anterior se estiveran a facer mal os orzamentos. No mandato anterior, en todo o mandato anterior, se estiveran a facer mal os orzamentos, xa que en todos os orzamentos aprobados, cando menos dentro do ano 2019, non se incluían 5 postos de traballo de persoal que había sido xubilado. Pero que aínda existían eses postos de traballo e, polo tanto, que tiñan que figurar no orzamento municipal como gasto este ano. Estamos a falar duns 130.000 euros, polo que se nos dixo na actualidade. De haber incluído nos anteriores orzamentos, houbera descadrado os mesmos. De haberlo incluído nos anteriores orzamentos dentro do ano 19, houbera descadrado os mesmos. Habría que ver a cuantía. Casualidades da vida, no informe de intervención di que se olvidaron. No informe de intervención dice que se olvidaron nos outros orzamentos dentro do ano 19, digo dentro do ano 19 eu porque dende que estou eu, non sei se de antes, esa inclusión deses postos de traballo. Logo, tanto o señor Fernández Rei como a señora López Moreno estiveron a apoiar uns orzamentos todos estes anos que estaban mal elaborados. Estiveron a apoiar uns orzamentos mal elaborados. Dentro do ano 19, cando menos. Acabamos de analizar, non queremos meternos moito a fondo, por sorte para vostedes, o presente orzamento. E o que observamos é o seguinte: excesivo optimismo na recadación. A imperiosa necesidade de equilibrar o gasto con ingresos irreais, que tal como anuncia o interventor no seu informe, moi posiblemente desequilibren os orzamentos futuros do Concello. Observamos tamén con precaución aparentes presuntas, posibles irregularidades en determinados apartados, non atrevéndonos a falar de ilegalidades, tal e como se fai o interventor no seu informe. E, francamente, é inquietante que, despois dun ano, vostedes lle presenten este orzamento aos veciños e veciñas de Burela. Díxeno antes, pero díxeno sinceramente, eu esperábame un pouquiño máis. Alegroume cando vin a cifra, inicialmente, pero despois cando empezamos a desmenuzalo, madre mía. É moi difícil para calquera formación política seria, vendo ademais as graves advertencias que fai o interventor no seu informe. Advertencias que nunca vin en ningún dos outros informes previos dentro do ano 19. Non as vin, este tipo de advertencias. Poder apoiar estes orzamentos. É moi difícil. Moitas grazas. Señor Pillado. Moitas grazas. Ben, indo por partes, falouse da comisión informativa tamén deses arquivos que se pedían. Díxose que eu por aclarar.
É certo que no anterior mandato este que fala pideu o formato, sobre todo era o formato, no que co anterior titular da praza de intervención se mostraban os orzamentos. É certo que agora hai outra persoa que ocupa a praza de intervención e fai o orzamento con outro formato. Entón, o que non existe non se pode pedir. E ainda así, pois, entregouse un formato en Excel, neste caso, para que puideran ver como mellor que puideran os orzamentos. Non puideran detectar no expediente, xa queda da seu debe. Insinuouse que na comisión informativa non se daba información. Miren, deuse información, por exemplo, non sobre o orzamento, porque se nos acusa de alguma maneira de non dar información, de ocultar información. No Consello Local da Infancia da semana pasada deuse información, pero algúns non asistiron. Eso, porque logo que non se nos acuse de non dar información, porque creouse un Consello Local da Infancia para dar participación e tender a man á oposición, pero nese órgano non se participou. Logo, non vou incidir no que dixo a compañeira Patricia Iroa sobre de que os orzamentos son un mero trámite ou que no apartado de gastos hai pouco que debater, se non hai que debater sobre que se gasta, pois non sei para que estamos aquí, para que somos elegidos polos veciños. Puideron ver tamén, hai eso que xa estaba no expediente na comisión informativa, a liquidación, e os datos que se desprenden da liquidación e do resultado da liquidación, pero diso parece ou non o viron ou que non queren falar diso. E falando sobre os remanentes que están aí, parece que non se poden tocar. Todos os que aquí estábamos nun pleno no que se incluíron cartos dos remanentes. Por se acaso alguén se olvidou, porque así dicense moitas cousas que parece que o solo estamos neste pleno, aquí neste pleno somos 13, perdón. Ben, logo, volvendo ao señor Rouco, fala da partida da familias e entidades sen ánimo de lucro, que está dentro da clasificación por capítulos de gasto. E quero vincular cos servicios sociais que son partidas de áreas de gasto. Entón non vou dicir eu que este a manipular, ou non sei se é que quer manipular, ou que non entendeu ben ou non entende ben o orzamento. Mire, vou ir por partidas. Dependencia maiores, máis 38.000 euros. CIM, violencia de xénero e igualdade, máis 27.000 euros. Inmigración, máis 8.000 euros. Alimentos, máis 190 euros. Isto é unha partida xa pequena, que era no anterior orzamento 760 euros. Logo, dependencias, máis 22.000 euros. E familia e infancia, máis 5.627 euros. Esos son áreas de gastos, hai que debater, e nas que non ao mellor nunha gran medida, pero sí que se aumenta o orzamento. Eu, por aclarar, porque semella que vostede colle as partidas que lle conveñen, como a de inversións, que é certo que o orzamento baixa nesa partida, e a de familias e entidades sen ánimo de lucro, e mestura co que son as áreas de gastos e os servicios sociais. E logo tamén é un clásico no pleno do Concello de Burela, nas intervencións do voceiro do Partido Popular, que é facer unha lectura e interpretación parcial dos informes, neste caso de informe de intervención, porque se vamos coller unha parte só do informe de intervención, me estaría ben coller a conclusión, que aquí di que se informa favorablemente. Por moito que vostede diga, o informe é favorable. Ben, é certo que se aumenta en unha gran medida a cuantía total do orzamento. A nós gustaríanos ter un pouco máis de flexibilidade para, digamos, dotar de máis ou menos cuantía a diferentes áreas que queremos que son necesarias e que son as que os concellos temos que aportar, para que, como xa dixemos, os concellos estamos totalmente afogados. Hai servicios como a unidade de actuación de drogodependencias ou a unidade de atención temperada ou outros moitos servicios que son competencias impropias que nos vemos obligados a ofrecer, que nos gustaría ofrecelos coa mellor da intención e da calidade, pero que a aportación que nos debe facer a administración da Xunta non é suficiente. Vostede non sei se veu os datos, por exemplo, da unidade de atención temperada, non sei se comparou a unidade de atención temperada de Burela coa de Mondoñedo. A cantidad de veciños que ten que servir ou que se impón a unidade de Burela que ten que entender e que ten que entender a unidade de Mondoñedo. E os recursos que ten a unidade de Burela e a unidade de Mondoñedo. Igual hai compañeros do seu partido que lle poden explicar. Porque queremos que non é xusto co case o doble de usuarios ou de usuarios potenciais ou veciños atendidos
ter a metade de recursos en canto a persoal, por exemplo, ou a recursos económicos. Porque ao mellor eso tamén nos condiciona para os orzamentos, ese tipo de servicios que nos temos que servir, a que estamos de acordo con servir, vámonos a servir, pero de nosos recursos que nos ten que dar. E ese é o motivo polo que hai tanta dificultade para elevar un orzamento. E cando que se diga que o orzamento é un mero trámite, houve unha gran parte dos traballadores deste Concello de funcionarios públicos que estiveron traballando para sacar adiante este orzamento. Así que tampouco é tanto un mero trámite. É un exercicio que se intentou facer da forma máis seria posible intentando cadrar as contas e que todo fora da mellor forma posible. Non é vamos a aprobar un mero trámite que se aprobe primeiro inicialmente, definitivamente, que logo non sirva de nada. Non. Fíxose a conciencia, intentouse facer para ter un documento que sirva para o funcionamento do Concello. Pero hai moitas dificultades, están a expresar compañeros de outros concellos de todas as cores políticas para orzamentar e para levar a cabo os servicios. Así que eu creo que podría empatizar de outra maneira con respecto a este tema, pero bueno, sen máis nós, como decimos, estamos a favor. Moitas grazas. Señor Eiroa. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, a ver por onde comezo. Vou comezar polo señor Pillado, así xa, pois, que está máis reciente. Non é un tema de formato, señor Pillado. Non é un tema de formatos. Digo yo, pois, como técnico no mundo da informática con máis de 15 anos de experiencia. Se fose un tema de formatos, hai suficientes software, suficientes programas como para pasar un arquivo dun formato a outro. Se quere, podo mencionar aquí varios que fan esa función. O tema do arquivo desa reunión, que, por certo, vostede non estaba, eu entendino doutra forma. Xa digo, igual fun eu, pois que o entendín como non era, pero creo que ali se falou de outra cousa do que vostedes están a falar. Ben, tema do formato. Tamén mencionou, pois, que alguén non se presentou ao Consello Local da Infancia, doume por aludido, porque efectivamente fun eu, pero voulle dicir dúas cousiñas, eu non vivo desto. Quen vive aquí do mundo da política é o equipo de goberno que teñen os soldos que teñen. Lóxicamente, teñen outros traballos e teñen outras cousiñas, pero eu non vivo desto. Eu aquí estou por devoción, saco tempo de onde poido e hai moitas ocasións que non poido sacar máis tempo da miña vida persoal e privada para poder acudir a todo o que desexaría acudir. Insisto, aquí quen vive desto son vostedes. Falaba tamén das competencias impropias. Gustaríame que me dixeran cales son esas competencias impropias e se me nomean algunha competencia que o Concello de Burela está asumindo sin ter por qué, gustaríame que me respondesen precisamente a iso. Por que o Concello de Burela está asumindo competencias que non ten que asumir? Ben. Respondendo un pouquiño tamén á señora Hijo, bueno, e ao señor Pillado, que aquí coincidiron, eu volvo a insistir, eu non estou en contra do traballo dos técnicos. Nunca me puxen en contra do traballo que fan os técnicos. Póñome en contra da responsabilidade política que ten o equipo de goberno. Bueno, póñome en contra ou a favor, según a circunstancia, ou abstéñome según o que consideremos. Dáballe pena. Comezou dicindo que lle daba pena que dixese que isto é un mero trámite. No ano 2023 e no ano 2022 que non se aprobaron uns orzamentos municipais, pasou algo. Se non había os suficientes créditos para acometer ou executar algunha obra, facíase unha modificación de crédito, solucionábase o trámite e seguíase funcionando. Pasou algo porque non houbera orzamentos. Non pasou absolutamente nada. Por eso digo que isto é un mero trámite. Como se este ano tampouco se sacaban uns orzamentos municipais. Iba a pasar algo. Non, seguiríase facendo os mismos trámites. Oye, hai que acometer isto. Modificación de crédito. A funcionar. Ningún problema. Como falamos algunha vez, existe esa figura, que entendemos que é unha figura
excepcional, extraordinaria, pero, bueno, aquí utilízase dunha forma máis cotiá. E insisto, eu nunca me puxen en contra do traballo dos técnicos nin do traballo de calquer persoa. Ben, como comentei antes, o apartado de gastos está claro. O apartado de gastos, 2 máis 2 son 4, 4 e 2 son 6, 6 e 2 son 8 e 8 16. Non ten moito máis. A cuestión está no apartado de ingresos. Gustaríame que lle explicasen á veciñanza de onde van sacar vostedes 400.000 euros máis en taxas. Porque eso non se dixo. O sea, hai un incremento de 1.400.000 a 1.800.000 en taxas. Que sí, que vanme dicir, no, que están nas partidas, pode revisalas. Reviseinas, lóxicamente. Pero gustaríame que fosen vostedes que en casa a veciñanza, pois mire, vamos subir estas taxas, vamos a ampliar isto, vamos a hacer... Esa é a información á que me refiro que non proporcionan, que tamén mencionou antes a señora Hijo. E poñolle un exemplo. 400.000 euros, outras obras e servicios. 300.000 euros, outras obras e servicios. 200.000 euros, fondo de contingencia. E así podría seguir continuar enumerando distintos apartados que aí aparecen cunha cantidad importante, pero que non se especifica. Nin se especifica na documentación, nin se nos dice, nin se nos informa a que van ir destinados. Entón, como quere vostede que digamos, non temos a información? Non, o que temos é a documentación. A información é outra cousa. Entendo eu, vamos. Insisto, nos, seguindo a coherencia, non nos imos opoñer porque consideramos que é, pois, eso, decisións, un trámite de decisións do equipo de goberno que, lóxicamente, se presenta e se leva adiante. Despois, a partir de aí, claro, a pregunta sería, vanlles decir a veciñanza de onde van sacar eses 400.000 euros de suba de taxas? Moitas grazas. Gracias. Ben, a ver por onde empezo. Vou empezar por aquí, polo final. Ingresos. Non é certo que eses 400.000 euros que se suben, evidentemente, non son en tasas. Os ingresos divídense en impostos directos, que son o IBI, o imposto de vehículos, por exemplo, o IAE, que supón un 32% no noso orzamento. Despois temos eses impostos indirectos, instalacións, construccións, obras, que supón menos dun 1%, tasas de precios públicos e outros ingresos, vados, terrazas, licencias, supón un 21%, transferencias correntes de outras administracións, que é o que dicía a miña compañeira, supón un 45%, e outros ingresos, como xuros bancarios, que supón nada, un 0,20%. Eses 400.000, eso que non lles descadre, esa diferencia, teñen que ter en conta ese canon pola prórroga do contrato de servizo de auga, eses 328.000 euros cos que contamos como ingreso este ano, teñen que ter en conta as últimas liquidacións do Concello de Burela, onde había unha liquidación positiva de máis dun 1.000.000 de euros. Evidentemente, ese desvío, esa variación, non é soamente porque non se gastara, é porque en ingresos hai unha diferencia positiva que temos que aproveitar para poder subir, como estamos facendo, o orzamento de Burela. Como se fai isto? Estudiando partida a partida. Xa salto, porque non é verdade que os orzamentos anteriores do Concello de Burela, que, por certo, no ano 22 sí se aprobou un orzamento, solo no 2023, ano electoral, e explicámolo en moitísimas ocasións en cada pleno cando saleu este tema, o equipo de goberno decide continuar con prorrogado porque xustamente queríamos estudiar partida a partida todos os números para poder chegar ao día de hoxe con un orzamento pois de máis de 8 millóns de euros que sube e que mellora, consideramos, as condicións para este Concello. Continúo, non é que estuvera mal, é que a partida do capítulo 1 que se viña facendo, digamos que se subía o IPC e se daba un valor que era correcto,
porque cubría o capítulo 1. Pero nós que fixemos? Fomos mirando todo, efectivamente, todas as plazas, e sí que é certo que esas plazas que estaban xubiladas non aparecían, incorporámolas, pero non afectou tan potencialmente ao capítulo 1, porque estaba estimado positivamente tamén. Co cal, eso tampouco é correcto. Eu entendo que é complicado de entender o orzamento municipal, as partidas das que están falando e que chegan aquí e claro, se os veciños e as veciñas os escoitan, pois que todavía lles poñan peor este asunto, porque hai que entender as partidas de gastos, os capítulos que ten o Concello, o motivo de por que se poden facer esas incorporacións, esas modificacións de crédito, as transferencias de crédito. Non é fácil, hai que traballalo. E claro, vostedes pretendían, ao mellor, cando foi esa comisión informativa, sí que solicitan o expediente, o que é todo ese listado en Excel, que o entendo porque é máis fácil para traballar. Pero claro, é que hai que traballar. Non sei o que entendeu o señor Eiroa, pero eu, aparte de, non sei se se ve, claro, nos temos en Excel, pero despois cada un ten que traballar e ten que, si quere, si ten tempo, si o estima, e si non ten tempo, non pode chegar aquí dando datos que non son reais, porque non o entendeu ou porque non tuvo tempo. E as comisións informativas están para preguntar, sobre todo para preguntar o que considere. Para preguntar, vale, expóñame isto, explíqueme outro, sin problema ningún, como sempre nos pasa. O señor Rouco, odien menos e viva máis. Vostede primeiro dispara e despois pregunta, pero poido lle asegurar que a min o que me move non é odio nin con vostede nin con naide, porque nunca me moveu. A min o que me move aquí é o sentimento que teño por Burela. Asegúrolle que eso vai poder con todo. Que me dixo despois? O recaudación xoga cos números, xa llo dixo o meu compañeiro Pillado, continúa subindo cando lle interesa, baixando tamén cando lle interesa, e xoga cos números. Eu repito, entendo que é difícil de entender, se non foi capaz de ver esa tabla Excel que anexamos, pois ao mellor non o puido calcular ben. Fala da Deputación. Claro, é que ese é outro indicativo máis de que entendo e falo desde a humildade, porque hai que estar dentro para saber como funciona isto, entender un presuposto municipal non é fácil, e nós aprendemos día a día, porque temos os técnicos, evidentemente, para traballar con eles, e preguntamos todos os días, pero en estes ingresos, esta previsión de ingresos, o plan de Deputación, que é un plan igualitario que reparte para todos os concellos cos que contamos, o sea, sabemos que contamos con el, decidimos, porque no momento en que empezamos a traballar cos orzamentos non tiñamos o documento de que está aprobado, hoxe en día sí, non o incorporamos. A maiores a Deputación pode ter algunha axuda, algún convenio co Concello, pero non se meten no orzamento. O que sí me gustaría é que a Xunta de Galicia, porque claro, vostede menciona, como a sempre, o que lle interesa, pois que tuvera, por exemplo, un plan dese tipo, ou que subira tamén estas transferencias correntes, no, que nos dan aire aos concellos. E a isto vou en que eses servicios impropios, e xa mezclo un pouco o que preguntou o Servicio Eiroa, desa pregunta de por que o Concello de Burela asume servicios impropios. Por favor, polos veciños e veciñas. Polos veciños e veciñas. Son a unidade de drogodependencias, a unidade de atención temperá, eses servicios sociais de atención primaria, eses gastos que temos en educación, eses gastos de limpeza, de suministros, de que se acordou no seu momento, ese gasto que temos coas escolas infantís, que despois son gratuitas, non son gratuitas. O Concello pagamos
pagamos unha cantidade que o teñen tamén na memoria. Por iso les digo que falan do que queren, porque ese capítulo 4 de familias a outras institucións en ánimo de lucro que dice o señor Rouco que baixamos é bastante claro, é un documento no que pon pois que, por exemplo, a protectora de animais bigotes se lle sube a axuda a 5.000 euros, vou mencionar algúns, a Asociación de Comerciantes Industriais Autónomos de Burela se lle sube 5.000 euros porque se lle dan 15.000. Temos tamén algo que é interesante, pois que é esa aportación ao Consorcio da Auga, esa aportación ao Consorcio Galego de Igualdade e Benestar, esa aportación, bueno, estamos falando de 400.000 euros ao Consorcio da Auga, 10.000 euros a Xantar, 150.000 euros que pagamos ao Consorcio de Escolas Infantís. O total, a que se pode deber? Por exemplo, a que nas anteriores veces, por exemplo, hai máis. Osa do Mar viña aquí, cunha nominativa, co cal entraría aquí, porque isto de familias e outras institucións sin ánimo de lucro non é todo fondo social, é que o Concello de Burela socialmente non invirte nada, vai a menos en vez de ir a máis, é que non é así. Osa do Mar, en lugar de levar unha subvención nominativa como levaba anteriormente, pois agora facémolo a través de contratos de patrocinio. Por exemplo, este é un exemplo polo que ese capítulo baixa. Estes servicios impropios, este gasto que ten o Concello de Burela con servicios sociais en concreto, a ver, esta gráfica é tamén moi representativa. O que ven en rojo é o que gasta o Concello de Burela, que sempre está por encima dos ingresos que temos, en este caso, da Administración Autonómica. É dicir, hai unha diferencia bastante amplia en todas esas unidades que asumimos nós, que asume o Concello de Burela. Pero isto non o ven nos orzamentos, non lle prestan atención a que o Concello de Burela diga, vale, vamos a invertir, esta sería a aportación da Xunta, isto do Concello e esta da Xunta, por exemplo, para servicios sociais, que cada vez asumimos e gastamos máis, porque claro, os precios suben, pero a axuda que recibimos da Administración Autonómica non avanza e non sube. Por iso non nos diga que en servicios sociais gastamos menos porque é mentira. Que máis dixo por aquí? Falou do fondo de contingencia. O fondo de contingencia vai en esa partida para cumprir os criterios de intervención. Hai un acordo na mesa de negociación. Que busca isto? Temos que conseguir sacar a relación de postos de traballo no Concello de Burela. É complicado. E saben por que é complicado? Pois un pouco polo que acabo de decir, porque estes servicios teñen persoal que non é común nos concellos. Un concello non debería ter un médico, non debería ter 3 psicólogos, non debería ter certos técnicos que evidentemente nestes momentos están cobrando por debaixo do que deberían cobrar, e nós temos que velar para que teñan un salario digno e mellor, pero se o Concello de Burela asume esa subida salarial destos servicios, teñen que entender que os números pois son complicados de asumir. Dotas ese fondo de contingencia para intentar cadrar ver a futuro unha posibilidade dunha RPT que estamos, pois, abrimos de novo a mesa de negociación cun novo organigrama, estamos traballando cos sindicatos man a man para poder facela posible. Que máis? Productividade, un regulamento de productividade está na mesa de negociación. Traballamos, isto non o digo, é que hai un regulamento de productividade sobre o que estamos traballando. Poderase sacar ou non? Evidentemente, porque vostede xoga, xa se verá, claro, é que vostede sempre predice para que non. Nós estamos traballando, estámoslo intentando, e hai cousas que imos a conseguir e outras que non, dentro do goberno nestes anos, pero vámolas loitar para intentar sacalas adiante. De promesas e campañas electorais é que non vou nin entrar, a verdade, porque... Que máis? O Excel xa llo contestei. As inversións, non xogue con iso tampouco. O capítulo 6,
como ben sabemos, hai un aforro importante no Concello de Burela. Actualmente xa non son eses 6 millóns de euros, porque saben, como dixo o señor Pillado, que xa viñemos por 2 veces a este pleno para incorporar remanentes, e con esa incorporación de remanentes, evidentemente, creo que sí que se palpa no pobo, pois que estamos facendo cousas e que estamos invertindo. Estou segura de que o leen e o ven, porque por eso empeza a súa intervención pois falando de odio. Xustamente por eso, falando de odio e da miña persoa en concreto, porque ve que se están facendo cousas, e claro, o que non se gana nas urnas e de maneira democráticamente falando intenta ganarse de outras formas. Capítulo 6, inversións, non sei, é que considero que a contestar moito máis non vou entrar. Con estes orzamentos poidolles asegurar que están traballados, que están revisadas todas as partidas, que é certo que son uns orzamentos, bueno, que sí que pretenden obxectivos altos para Burela, porque necesitamos que Burela suba os seus orzamentos e non se quede con 7,5 millóns durante toda a vida. Entonces, temos que revisar, como estamos facendo, tasas, temos que revisar ocupacións de vía, temos que revisar vados, temos que subir e revisar e cobrar as terrazas, temos que ordenar todo pouco a pouco para que este orzamento sexa real e Burela poida ingresar máis de todas as entidades. Non estou falando dos veciños e veciñas exclusivamente, como é no caso, por exemplo, das terrazas, senón pois loitalo con todas esas transferencias correntes de todas as administracións públicas e para intentar, bueno, pois nada, facer o que pretendemos desde este equipo de goberno, que é o mellor por Burela, e sen máis procedemos a votar. Votos a favor do orzamento. Se me permite unha aclaración. Dígame. Non comecei a miña intervención así. Ese comentario só se fixo, non o fixen eu, para os veciños do pobo. Algúns están nos vendo. Non, solamente unha aclaración. No, vamos proceder a votar. Eso falouse porque vostede non para de interrumpir constantemente nos Procedemos- plenos de forma irregular. Procedemos á votación porque vostede agora está me interrumpindo a min. No, Procedemos concedeu a unha votar. palabra, hai un momento. Ahora mismo. Por favor, Hai un minuto. estoulle dicindo que procedemos a votar. Votos a favor do orzamento municipal de Burela. 7 votos a favor, votos en contra, 5 votos en contra, abstencións, unha abstención. Sen máis, moitísimas gracias aos aquí presentes na sala, moitísimas gracias aos veciños e veciñas que nos vedes a través da nosa canle de YouTube, que teñades unha boa fin de semana.